Nas asociacións de todas as parroquias do Concello foron nos dando dosieres, reclamacións, queixas e asuntos que levan anos sendo reivindicados. E eso recollímolo. E con eso fixemos unha especie de documento grande de auditoría no primeiro ano para empezar a traballar. Logo, hai uns meses, puxemos unha cuestión que se chaman os orzamentos, os presupostos participativos do Concello. Para que? Para que a xente poida empezar a decidir tamén en que se gastan os cartos do Concello. E aí, aínda que non se puxo unha gran cantidade, o Concello de Santiago ten en investimentos o ano preto de 9 millóns de euros, puxemos 1 millón de euros para que a xente decidira en que se gastaban para este ano, non? E iso foi a segunda fase da participación. E a terceira é vir agora, despois de estar con todas as asociacións, de recoller as queixas, de empezar cos orzamentos, os actos abertos. O Colexio da Xionlla, tamén estou na AMPA, non temos pabillón, non se poden facer actividades, non se poden facer festivais. O pabillón daría servizo aos veciños, que tampouco temos un pabillón coberto nesta área, a parte da seguridade a hora de subir e baixar os autobuses diante do colexio. É dicir, é unha proposta que está pedida para que efectivamente se faga un patio cuberto que poda valer incluso para facer actividades, etc. Está nas prioridades trasladadas á xefatura territorial. Cando poderemos utilizar a senda verde que deixou a monte a vía abandonada do ferrocarril, non? O problema fundamentalmente é que a DIF pide o alugueiro dos terrenos a pesar de non estar utilizando, é dicir, cobra. Asúmese que hai que pagarlle un alquiler á DIF, aínda que non nos guste, porque senón non se podería facer, e nos agardamos que neste ano poidamos ter os proxectos actualizados do que é o tramo de Santiago e que ao longo do ano que ven poidamos executar a obra para ter unha senda verde que comunique todo o Concello, que sirva para a práctica deportiva, para camiñar e, sobre todo, que poda chegar nunha senda verde incluso a Tercerzade chegou o momento. Respecto do transporte, falouse do tema do transporte, de que se está a mellorar eso. Non creo entender ao 100% que é o que significa un transporte a demanda. O que quere dicir o transporte a demanda é que se fixan uns horarios e esos horarios, se hai unha reserva, sale o autobús facer eso. 8 frecuencias ao día, por exemplo, a 7 da mañán, 8 da mañán, 9 da mañán, a 1, 3, 4, 7, 8 aproximadamente, e con esos horarios, sempre cando haxa usuarios, pois fará, por exemplo, para chegar ao colexio durante a semana. E se non hai demanda, o sea, se non hai ninguna reserva, pois non irá.